un ano anterior, antes a esta data, non? Temos moitos menos, unha cantidad importante de reducción da aportación da Diputación, ainda que despois veñan plans adicionais e dan para obras, pero eu que quero deixar de manifesto e creo que estamos de acordo todos é que os concellos, a Diputación ten sentido si é para apoiar os concellos pequenos. E a achega para gasto corrente é fundamental, porque é para o mantemento dos servicios xa establecidos. Se se nos recorta ano tras ano en esa partida, eso fai que teñamos dificultades a hora de manter os servicios. Creo que deben reflexionar, eu trasladarei e tamén lle rogo que a oposición me apoie nesto, e trasladarei á Presidenta da Diputación esta realidade para que tomen conciencia que os concellos pequenos, o rural, o seu futuro depende de que o apoyen, teña que haber unha discriminación positiva cara a nós, igual que hai noutros campos. Entón, a cantidade deste ano é 179.323 para gasto corrente, o ano pasado foron 218.464, o sea, 19.140,92 euros menos, e xa foron menos que o anterior. A achega provincial para obras é 43.397,91, sin comentarios, e logo o préstamo incrementase 163.765,71, incrementase un pouquinho, co cual é un total de 386.487,07. Tamén se nos verán máis proxectos aí, que parece que temos moitas obras, porque é unha das obrigacións, das obrigas que ven nas bases, e que temos que presentar o 50% de toda a cuantía sumada, non entendo porque o de gasto corrente, por si as baixas para o complementario. Entón, encargar os proxectos por 50%. Por que digo eso? Porque o gasto corrente non é para obras de inversión, co cal nunca vai haber baixas aí que afecten que nos deixen incluir proxectos. Temos un montón de proxectos feitos para cando cheguen, esperemos, outras oportunidades de presentar obras por todo o Concello, porque necesidades temos unha extensión enorme, e hai necesidades por todos os sitios, por todas as parroquias e por todos os núcleos. Se me pasas a documentación, os anexos. Vale. E aparte tamén as obras. Con respecto aos dous plus, 2020 neste mesmo situación do ano pasado, 162.597,28 euros menos. E se me olvidou de dar ese dato que vale antes de eso. Na achega 2019, que era... Eu teño aquí. Son 43.397. Ben, as obras que van metidas aí son pavimentación, viarios en Guiende e outro. Vamos a mirar o outro porque como teño todos aquí, me poñen cal é o nome do outro. Sí, hasta non. Este feito non é. Sí, este non é, este hai que eliminarlo aquí. Vou explicar o porqué. Ben. E iso que dixo aquí na ponía outro, que me iba a incluir, cal era outro. Disculpade que... Este en Guiende e en Merelle, no interior, unha que se desfixo porque se abriu para colocar auga, unha tubería, e despois reventou outra na esquina, algo de saneamento, e está toda levantada, pero é pequeniña. Son esas dúas, porque non dá para máis, eso é con IVA incluído 43. Co cual, eu quería dar exactamente
a cuantía de cada unha delas. Non, é que está aquí. Tamén fixemos temos proxectos de vida e non temos vida tamén para reparar, pero estarán en outros. E logo, se queren saber todos os proxectos que están feitos e encargados, eu direi. O presuposto total das rúas, e logo poden consultarlos e miralos para non estar perdendo o tempo, sí, con isto, o total, porque son 43, miremos, pois que non é máis. Vamos a ver, sí, o de Merelle, está significado, porque logo fan xunto un solo, son 9.000 euros, e o resto é da de Guiende, vale? Más gastos xerais, más beneficio industrial, más o IBE. Pasamos dunha base de licitación de 35.000 euros, con impostos, 43.397. Vale? Se logo queren ver, está aquí. E o teño, aparte se lles entregou o no CD, é por si, pero si queren ver en papel. Vale? Con respecto ao préstamo, temos acceso a Pousada dende a estrada Portogravo-Tállara, o tramo que vai desde a General hasta onde están os retranqueos. Esperemos que ata que chegue a resolución Fenosa quite os postes e Telefónica, por lo menos son desexos expresado, e será tamén un exixente para poder facer a obra con seguridade. Camiño Vila... hai que mirar cal é o outro, de Pousada, o de Pousada, están desordenados. €35.593,96 o de Pousada. E como non nos cadraba, ni nos cabía un proxecto, o sea, ni un proxecto dos outros que tiñamos na cifra, metemos camiño transversal en Merelle 4.897. Está tamén aquí. E seguimos onde está o outro. Camiño de Vilacova a Vilar de Reconco, partindo da carretera de Vilacova da Diputación hasta, bueno, pues as distancias, a cantidade son 45.681. Da Diputación? Partindo da Xunta, ten unha tirade dunha administración superior, partindo da Xunta ata o que nos do proxecto. Non chegamos xusto al día de Vilar de Reconco, pero quedamos un poquinho antes, para facer logo nunha segunda fase. O outro tramo ten moitas necesidades, uno que se pasan por ali xa ven, e o importe con impostos 66.434,45, e logo é accesos a comparada e outro 38.429. Será tamén a entrada desde a mesma carretera de antes, por a parte de baixo da vía, a zona hasta onde está o cruce, onde se fixo da outra vez, onde se asfaltou da outra vez, chegaremos ata aí. Son 16.489,55, e logo hai unha pavimentación tamén no interior de Báramo, que son 9.777,41, ese é o outro. Tiñamos unha, ahora venimos todo complementario, embargo aí teño dous proxectos, este e outro, que o outro hai que partilo en dúas fases, porque entonces metemos uno complementario, pero quero facer a salvedade que isto do complementario, cando chegue a cantidade que nos corresponde, se van a caer estes proxectos, porque 193.000 nos vamos a ter de baixa porque non temos de obra. É un 50% do total, o sea, sí que temos de obra con préstamo e co outro, pero non vamos a chegar a esa cantidade. Habrá que meterlos despois, pois non adicional, volver a traerlos a probar a pleno, etc. Por eso dicía eu antes que, bueno, non quero clarificar. E aquí nos complementarios metíamos acceso a Fiosa
E outro, que o cambiamos, sí, pero eu creo que eu expliquei a algunos de ustedes, porque hai unha situación anómala nesa parte do camiño, que logo comentaremos se queren preguntarme, non ven agora a conto que me ten aquí. Se correxirá, non nos imaginamos que pudese suceder eso e se incluirá en outro punto, en outro momento onde haxa posibilidade. Entonces, o que metemos é camiño. Quintáns, saben que este ano, no posto anterior, metemos dende o límite do Concello casi ata Quintáns, e agora vamos a ir dende Quintáns ata a entrada de Cairo, o cruce que hai na entrada de Cairo. 64.402,89 sería a segunda fase, ca mesma salvedade que antes expliquei. Camiño de Barbo a Fontefría, empezando en Barbo, 66.855,57. Pasa que todo o tramo non nos cabería, teria que ir tamén polo menos en 2 fases. E camiño de Cesa Fribe para continuar. Saben que fixemos en principio no 2013, creo que foi, o acceso dentro do Confur costa Cés, despois se fixo, quedou o interior de Cés porque permisos de patrimonio e demais, e fixose desde onde acaba Cés, non? Porque de Ita. Sí, hasta onde chegamos, o que nos dou para chegar. E agora, que continuar dende aí, pois 1 kilómetro máis ou menos, que casi chegamos a fin, porque hai unhas zonas en que fai por o drenaxe polo tempo defectuoso, que fai pozas, xa se reparou en varias ocasións, bacheos en 2 ocasións polo menos, e o saneamento en profundidade non se pode facer sino unha hora máis grande. Pero, que a salvedade que antes dixen, a todos suman 193.243,54. E se queren ler o... non. Os está aquí. Empezar no inicio, non me contaba, o acordo, non? Xa non vou mencionar as obras porque xa as mencionei, non as repetirei. O punto número 1, acorda o Pleno participar no Plan Provincial de Cooperación das obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2020, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. Solicitar a aplicación da achega e préstamo provincial asignado aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2020, achega provincial 2019 e préstamo provincial 2020. Bueno, o relato que os fui mencionando agora. O punto número 2, aprobar o plan complementario do ano 2020, no que se incluen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Son as que mencionei antes, Quintáns, Horta Cairo, Barro, Fontefría, Cés, Fribe. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 4. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal de 2020 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2020 se houbera. 5. Solicitar a Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello de contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. 6. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. 7. Autoriza a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Xencia Estatal de Administración Tributaria e de Tesorería de Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. E intervencións? Só puntualizar unha cousa. Isto que é debido a baixa, que é debido a que non temos presupuestos? A baixa de que? Nas asignacións por parte da Diputación. Non o sabemos. Como non sabemos? Non. A Diputación de que se nutre?
Eu preguntei isto, e preguntei yo a... E non teño, se vos Entón, veía a resposta. No, a E resposta... se deba non ter presupostos, pois eso é política de Estado, que estamos nunha situación lamentable. Pero non sei se é por eso. Home, digo eu, porque antes con os presupuestos que non eran un goberno socialista, a Diputación da Coruña había incrementado as partidas, teño entendido. Isto tamén veo a pleno. Entón, bueno, que facemos de todas a Diputación é tan mala que temos que desfacernos delas, das Diputacións. Se non axuda aos concellos pequenos, non ten sentido. Entonces, iso é o que querías escoitar. Entonces, se non teñen sentido, temos que abogar todos. Pero non me está quitando algo que non dixera eu anteriormente e públicamente nos medios de comunicación. Ten sentido para os concellos pequenos, porque temos necesidade de axudas e de unha discriminación positiva. E que se necesitamos algunha actuación, as nominativas deben de ser sempre priorizarse, se as hai, que as hai aos concellos pequenos. Desde o punto de vista, como nominativas hai poucas, vostede sabe que se reduxeron moitísimo. Eu dixei unha de 400 e pico mil euros, pero non eran precisamente de concellos pequenos. E que conste que eu son leal a todas as administracións e procuro ser cortés e educada, porque represento o concello, e vostede o sabe. Pero claro, sinto neste momento, na situación no orzamento que nos ven do ano 2020, e o traslado a Diputación, o traslado a Xunta, o trasladarei a todos os sitios que teñan que ter. Xa fago, con testigos, además que me acompañan. Creo que iso é así. Creo profundamente. Eu, no fondo, comparto de que os concellos pequenos temos que ter unha asistencia por parte da Diputación económica moito máis grande da que teñen que ter outros concellos. Niso, no fondo, estamos de acordo. Aunque non estamos de acordo, ou, bueno, eu considero de que a hora de facer a distribución realmente teremos que contar que levamos varios anos con os presupuestos prorrogados. Menos mal que os aprobaron. Bueno, entonces, non, é que non se aprobaron. Pero eso non é culpa nosa, señor Paladela. Xa, non, pero está incidindo. Claro que incide. Entonces, pero que eso xa o sí, pero usted levase lallando de que nos deron menos cartos ahora. Non, eu non me estou laiando, eu estou escollendo unha realidade. Eu non me laio, eu. Sí, non. Eu estou como alcaldesa. Como alcaldesa, está claro, eu estou dicindo que comparto o fondo da cuestión, comparto as formas, nada máis. Pero a mí me gustaría que me aclarara que formas. Vamos a ver, non podemos botar a culpa ahora mismo a unha administración que está coartada por falta de ingresos presupuestarios por parte do goberno central. Pero que eu non fixen. Entonces, eu non me caracterizo por ser agresiva nas miñas exposicións contra ninguna administración superior. Pero tampouco oculto a realidade. E o que fago é decir queixarme de eso e que eso se corrixa, porque cando veña e se aproben, esperemos. Pero deixe-me acabar, señor Paladela, en vez de interrumpirnos. E se eu tamén procurarei non facelo cando esteis exponendo. Ainda que a veces por a forma de ser de cada un, pero para decir mi propósito de non facer. O que dicía que eu exponía que había unha menoración, e aparte o gasto corrente, sí que preguntei, ainda que haxa plans adicionais, nunca se soluciona, nunca se solventa eso. Entón, eu aí é onde incidía para que é o gasto corrente, e se eu manifestei cos altos funcionarios e comparto comigo da Diputación esta realidade, que é para manter os servicios, non é para outro tipo de cousas. E se incrementa cada ano, usted fixe esa situación. O mantemento dos servicios se incrementa e se minora a partida para eso. E eso non se vai solventar cos adicionais. Salvo que, bueno, eu vou non suceder, cando faga a visita á Diputación, vou a suceder que se teña en conta isto. Por parte dos concellos, estánse parte das distintas administracións, estánse dotando os concellos de unha serie de servicios inasumibles porque non teñen financiación. Entonces, vai todo encima da responsabilidade do concello. Entonces, o concello ten que buscar cartos de onde non nos hai. Iso é problemática, porque hai moitos dos servicios que tiñan que ter asumidas as outras administracións.
ou dar os recursos para facelo. Bueno, pues entonces Creo que a xestión directa... elimínemos as diputacións entonces e que directamente o Goberno Central que nos asigne aos concellos as partidas para manter eso. Desde o Goberno Autonómico, 3/4 do mismo, que se faga directamente. Eliminamos o Goberno Autonómico? No, vamos a ver. A ver si estamos... No, vamos a ver. Aquí o Goberno Autonómico, por exemplo, ten unha serie de responsabilidades que o Concello, transmites o Concello, di que nos vai a dar. E despois non nos dá o suficiente como para manter eso. E despois temos que tirar de gasto corriente para ir tapar unhas faltas, temos que tirar de gasto corriente para tapar outras faltas. Non. Bueno. Bueno, igual o que quere dicir, non digo que este momento, pero o que acaba de o que nos foi transmitido agora non é así. Tiramos de gasto corrente para manter os servicios. E está posto no orzamento. O que é que si aumenta o gasto corrente, porque o mantemento dos servizos... Servicios sociais, por exemplo. Claro. Servicios sociais, son servicios do Concello, propios do Concello, ou temos que asumir a autonomía. Por exemplo, o mantemento... Non é competente propio do Concello. Os servicios sociais. Unha parte, pero non todo, claro. Pero a parte se asume porque as horas se financian, eu pido maior financiación e que se ten que modificar, pero... E que ingresos ten o Concello para manter todo eso? É que nós non ingresamos para manter eso. Efectivamente. Pois entonces non podemos dar máis servicios dos cartos que ingresamos. Non podemos dar máis. Entón, vostede que di que... Non, eu non digo nada. Eu o que digo... Vostede di que non se poden dar máis servicios que o que teñamos de recursos propios. Ou que nos asegure a administración X ou a C ou a B, o que sea, ingresos para manter esos servicios. O seu crearei mentre este para mantelos. Porque creo que non quero discriminar. Pues traigamos financiación, hai que revisar varias cousas. Ecocartiño... Sí, creo que sufrimos en primeira persoa os que nos toca gobernar todos, gobernar e sin gobernar. Non, porque quen ten que gestionar e quen ten a responsabilidade logo se incurre en algún gasto que non debe e quen ten esa responsabilidade é o que goberna. Entonces eu agradezo a súa preocupación, pero responsabilidades cada un ten que asumir as súas e esa situación se sufre, se vive en primeira persoa cando se ten que gestionar. Alguna... Na miña parte non é iso. Bueno, na parte nosa, sabemos que en este momento a situación que temos, como ben dixo o portavoz do PSOE, que a aportación provincial para este ano diminueu, pero non é que diminuíra nun futuro, cando se aproban os presupostos e se aprobe todo, a chega provincial vai ser igual ou superior. En gasto corrente vai haber máis? En gasto corrente non vai haber máis porque sabe vostede que non se pode poñer, pero xa dedicou vostede todo o... Pero por que non se pode poñer? Porque vostede cando ven os adicionais non se pode indicar as correntes. Pois entón... Pero xa dicou, vostede xa dicou todo o igual a distribución para gasto corrente. O que ten que facer o Concello é buscar maneiras de financiamento para sufragar os seus gastos. Nadie está dicindo que de subir impostos, pero sí, por exemplo, podemos ir para obras e as subvencións nominativas. Eu comprometíme con vostede ir á Diputación da Coruña a... Non se te poñer de acordo. Sí. Eu comprometíme con vostede ir á Diputación da Coruña a pedir unha subvención nominativa, por exemplo, para arreglar o camiño que vai para Escavia. Tamén me comprometín con vostede que da mesma forma que íbamos á Diputación a pedir as subvencións nominativas, tamén teríamos que ir á Xunta. Pero, bueno, despois disto, gustaríame saber ao BNG, canto temos de préstamo ca provincia, ca Diputación da Coruña nestes intres? Canto temos desde o inicio? Canto estamos con débeda ca Diputación da Coruña? Porque non temos débeda con entidade bancaria, pero sí que temos unha débeda ca entidade provincial, ca Diputación da Coruña, porque ese préstamo hai no que devolver. Ten un préstamo cero, pero hai no que devolver. En estes momentos temos o préstamo que vamos a aplicar para obras. El Lousame correspóndenos 163.765,71 euros. Estes cartos temos que devolver a Diputación da Coruña a un interés cero, pero temos que devolver no futuro. E se todos os anos vamos ao préstamo para facer obras, vai chegar un momento que o Concello non pode asumir... Traslade, pois que non existe en préstamo, traslade vostede eso á Diputación. Entón, gustaríanos saber
Gustaría saber A cifra aquí de sumada dos anos que temos non a temos. Creo que vostede coñecerá que hai resolucións que chegan ao Concello no que se di que se apraza por, creo que son 10 anos, por eso miraba antes, pero non temos aquí a documentación, que por 10 anos, todos os que se foron concedendo, e iso está pasando en todos os concellos. Ao principio había concellos que non o pedían e agora pois, o pide todo o mundo. Vale. Se non, pois a outra opción, vostede sabe porque non lo dan como préstamo, non? Supoño que sabe. Sí, eu xa... Por a súa procedencia. No, é que... Eso estuve parando... Pero vostede coñece por que non lo dan como préstamo. Non como préstamo a nós e a todos os concellos. Pero non estou dicindo que non lo... Si, iso é para todo o mundo. Digo, si vostede sabe por que non lo dan como préstamo, non lo dan como na chega do 19, porque sabe por que non lo dan así? Non sei, neste sitios por que non lo dan. Non sei por que é remanente e non lo poden dar de outro xeito máis que como un préstamo. Entonces, non lo dan ou... Gustaríame saber canto ascende a cuantía. Pero non se preocupe. Esos cartos temos que devolver. Bueno, estaba dicindo vostede agora aquí que cando se fai un préstamo é para devolver. Eu xe lle digo que dentro primeiro 10 anos. Pois, e do segundo, e cada ano está chegando. Ora, eu non teño máis información e a cuantía total non a temos aquí sumada. Non sei se ten a secretaria, pero supoño que non. Porque non era a aprobación do poso que traíamos. Porque, sí, pero a aprobación do PROS, pero a ver, é un préstamo... Entonces, que é o que quere decir? Que non pidamos o préstamo. Que podese pedir parte do préstamo, pero non podemos ir todos os anos ao préstamo para a súa totalidade, porque vai chegar un momento que o Concello non pode asumir. Estamos dicindo o Concello que ten que chegar a chega provincial de 2020 toda para gasto corrente. Si vamos todos os anos ao préstamo que manda a Diputación da Coruña, que para gasto corrente? Si mandamos gasto corrente non é a totalidade, pode ser gastar... Si, hai concellos que son, o que lle dicía antes, os concellos que son grandes que non necesitan pero pode ser... E o mellor o aplican. Pode ser non aplicar todo o gasto corrente. Nosa dúbida é o Concello vai chegar un momento que non sea capaz de asumir a débeda que contrae a Diputación. Si todos os anos vamos a ese préstamo. Si que tratamos ese tema nun monográfico, pero pedimos todos os concellos ese préstamo, lo están aplazando cada 10 anos, habrá que levarse tema a Diputación e tratalo, porque que nos está abocando esa situación que nos pon solamente esa fonte de financiación. Os concellos non van a ir a caso totalidade. Porque ao mellor non poden. Pero que... Porque teñen outras débedas. Gustaríanos nada máis que... Hai concellos que ao mellor non puderon ir porque teñen outras débedas propias que lle se facía incumplir outros parámetros. Pero gustaríanos saber a cifra que... Pero xa vos repetiu 5 veces, eu xa lle contestei a primeira vez, eu vou decir a modiño. Digo que hoxe viñamos aquí para a aprobación da participación no POS-Plus 2020. E ese dato, usted o solicitou unha vez, eu oílle perfectamente, na acta vai a figurar, e non o ten aquí nin a técnico, porque non era obxecto deste pleno, nin o teño eu, e o facilitaremos. O pudo pedir vostede hoxe por a mañán, que estivo aquí, e non o fixo, e estivo comigo, e o traeríamos, ou decirme que o trouxera ao pleno, vale? Entón, non o teño no pleno porque non é obxecto deste pleno. Alguna cousa que sea obxecto deste pleno? Non é obxecto deste pleno, está clarísimo, porque usted ve a punto de orde do día, e veo que falamos do préstamo deste ano, de que pedimos, de que pedindo cumplimos os parámetros que nos exixe a lei, e pode repetir outra vez que queres saber a cifra, eu xa sei que queres saber a cifra, sei que queres saber a cifra, sei que queres saber a cifra, non é que queres saber a cifra, e pasarei o próximo día. Preocúpame que o Concello se endebede, que o Concello se endebede dunha forma desmesurada. Non temos unha débeda con entidades de crédito, pero sí que temos unha débeda que a Diputación da Coruña. Eso é unha realidade. Sí, é unha realidade. Vai a vostede a reunirse a Diputación da Coruña e fale deste tema, dígalle que busquen outra solución, que non nos den préstamo, que nos den esa mesma cuantía sin ser en préstamo. E cando lle diga usted a resposta, se fai o favor, lle solicito que non la traslade a toda a corporación. Pois é mellor, a solución non é máis axeitada, pero sí que era a máis axeitada, sí que é mellor da situación que había antes, que era as subvencións nominativas, o Concello de Lousame, na época de Diego Calvo, recibía moitísimos cartos menos que os está recibindo agora por parte da Diputación da Coruña. A ver, repítame, por favor, eso. Que a Diputación da Coruña está mandando moitísimos cartos máis nestes intres para o Concello que a etapa anterior de Diego Calvo. Sabe gracias a que? E non quero entrar porque non teño que defender a Diputación, teño que defender o Concello de Lousame, pero quero dicirlo. Vostede averigüe tamén, cando vai a Diputación, quen deixou sin débeda a Diputación para que poda haber máis recursos. Averigüe.
A ver quen foi. Si foi esa persoa que vostede nombrou. Eu non estou mentindo. Entón un pouco, No, pero estou no, dicindo como a se verdade, ríe, que como se ríe, como se ríe. estamos andando máis, e xa yo dicen Estamos unha falando, ocasión, non estamos falando, con vamos a cifras, agardar a orde do día e vamos a, si queren facer algunha aportación ás obras do POS, faga, por favor, e senón, cando haxa un período de novos ou preguntas, pois, eu un ordinario, considero o meu grupo considera que todo o que estuvamos falando hoxe corresponde neste pleno. O grupo mixto que usted está agora presentando quedou claro que quere falar pois de canto temos nós agora mesmo préstamos coa Diputación, como todos os concellos. No, que non se pode deixar caer, No, a espera Diputación un manda momentinho. menos cartos, a Señor Diputación a partir de Rousán. Anxo Eso non se Moledo. pode deixar caer, cando é falso. Señor Anxo Moledo, eso está publicado no BOC. E entonces invito a todos os que están oindo que vostede di e lle están creendo, porque non se pode xogar con eso, eu non xogo nunca con eso. Me parece algo, o sea, algo que respeto ao máximo. Sei que en política a veces iso dá resultado, a mí cando non me dá resultado decir a verdade, pois mirei a casa e non pasará nada. O que lle digo é que o que estou dicindo de que neste intre, neste momento, a esta data, cando temos que elaborar os orzamentos, que é unha planificación de todo un ano, e que teñen que cadrar ingresos con gastos, a situación é que acabo de revelar. E non o fixen con ningún afán de ir contra ninguén. Nin cales son as causas, como antes decía o señor Paradela, que pode ter razón e que un día xa o comentamos, que si sería por eso, e ele o recordará, que tuvemos esa conversación, pero non digo ninguna mentira, está publicado, mire, usted colle isto, o mira, e do BOC, e aquí están as cifras, colle o do ano pasado, e o mira, e logo me di se estou mentindo. Os papeles cantan. Votamos entón a aprobación do POS. E de todos do acordo que acabo de ler, votos a favor? Moitas gracias.